Novos Horizontes é un proxecto que busca crear traballo no medio rural poñendo a producir terras abandonadas. Os interesados en participar contarán con axuda técnica e económica para plantar variedades do país ou ben cultivos novos con demanda no mercado como poden ser as framboesas ou as plantas aromáticas. O proxecto Novos Horizontes presentouse no Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, nun acto presidido pola directora xeral de Innovación e Industrias Agrarias, Alejandra Álvarez de Mon. A iniciativa na que participan 12 grupos de desenvolvemento rural de Galicia e Asturias quere xerar emprego poñendo en valor terras agrarias abandonadas. A idea é poñer medios e asesoramento técnico para todos aqueles que queiran traballar na agricultura, centrando a súa actividade en cultivos novidosos ou recuperando aquelas variedades tradicionais do país. O programa vai dirixido fundamentalmente a agricultores, a cooperativas, fundamentalmente do sector agrario, cooperativas agrarias, a entidades de inclusión e a demandantes de emprego xusto no tema agroforestal, vamos. En Novos Horizontes participan os grupos de desenvolvemento rural de Ordes, Euroeume, Mariñas Betanzos, Bergantiños, Costa Noroeste, Terras de Lugo, Ancares Courel, Deza, Salnés e Monteval. Pola parte asturiana participan os de Bajo Nalón e Navia, Porcía. Durante o 2011 iniciaránse nas diferentes comarcas as actividades demostrativas, con cultivos tradicionais e tamén con esos outros non tan coñecidos, pero igual de interesantes no mercado actual. Os hábitos agropecuarios que abarca o proxecto é prácticamente a totalidade, é dicir, todo aquilo que sean novos cultivos ou novas producións ou recuperación de variedades tradicionales, desde hortícolas, como poden ser grelo, fresas, framboesa, a produtos do bosque, incluso produtos hortícolas, pero con árboles frutais, como pode ser manzá, é dicir, todos aqueles produtos que teñan posibilidades que se delimiten en cada territorio para a súa experimentación e posterior comercialización. Os participantes en Novos Horizontes contarán coa axuda dos grupos de desenvolvemento local, as diferentes administracións, universidades e centros de investigación durante os 3 primeiros anos que dura o proxecto. Pero o obxectivo final é que despois continúen traballando estas producións. O proxecto o que ten diseñado un protocolo de acompañamento a esas persoas que inicialmente teñen esa predisposición. Protocolo porque sabemos que é difícil incorporar esa actividade agraria, se necesita ter unha base territorial, para eso vai a participar o Bantegal, o Banco de Terras de Galicia neste proxecto, é necesario mellor facer uns investimentos, para eso están as axudas a través do programa LIDER ou da propia Consellería do Medio Rural, para eso está un pouco saber que podemos producir. Os interesados poden acceder a subvencións para a execución dos proxectos, que poden chegar ata o 45% do presuposto. Medio Rural oferta axudas para todos aqueles produtores que queiran participar nalgún programa de alimentos de calidade diferenciada. Os interesados en solicitalas déanse presa que o prazo remata o próximo luns. A convocatoria quere fomentar a participación dos agricultores e gandeiros nos programas de calidade diferenciada dos alimentos, mediante o financiamento dos custes fixos que xera esta implicación. Poderánse acoller a ela os produtores de agricultura ecolóxica para a produción e etiquetaxe de produtos, as indicacións xeográficas e as denominacións de orixe, os viños de calidade producidos en determinadas rexións e os viños da terra, as bebidas espirituosas con denominación xeográfica e tamén poderán solicitar a axuda os produtores de especialidades tradicionais garantidas. Serán subvencionables os gastos derivados da inscripción e as cotas de participación nun programa de calidade, incluindo, se é o caso, os gastos de rexistro, control, inspección e certificación necesarios para comprobar o cumprimento das especificacións. A contía da axuda poderá chegar ao 100% dos gastos subvencionables, sen superar os 3.000 euros anuais por explotación durante un período máximo de 5 anos. Lembren que os interesados poderán pedir esta axuda ata o vindeiro 20 de setembro.